pasaste esta estupefacción o a quedar totalmente alucinado, a después a entrarse un medo atroz. Foi unha loita absolutamente desigual. Nunca máis non só foi unha revolución cívica, senón que toda esa xenreira, esa dor, contra esa mentira, pois foi transformada en creatividade. Fomos quen de sacar de dentro un novo horizonte para unha Galiza posible. Nunca máis foi a expresión dun pobo que se autoorganiza e sae á rúa e vai medrando na súa capacidade de influir na realidade, de levarle o pulso tanto ao goberno central como ao goberno da Xunta. Foi un instrumento do pobo galego.